Non somos nós quen controlamos os xenes, senón que os xenes nos usan para sobrevivir. É un libro de divulgación científica moi famoso, publicado en 1976, que explica a evolución desde un punto de vista distinto ao habitual. Idea central: o protagonista da evolución non é o individuo nin a especie, senón o xen. Dawkins di que os xenes queren copiarse e sobreviver. Os seres vivos, animais, plantas, persoas, somos vehículos que os xenes usan para transmitirse á seguinte xeración. Importante: egoísta non significa malo nin consciente. Os xenes non pensan, simplemente os que mellor se replican permanecen. Ideas claves do libro: selección natural. Sobreviven os xenes que mellor se reproducen. Altruísmo explicado pola bioloxía. Axudar aos demais pode favorecer xenes compartidos, familia. Xenes versus individuos. O comportamento pode beneficiar aos xenes aínda que prexudique ao individuo. Memes. Idea moi coñecida do libro. Ideas, cancións ou crenzas que se espallan na cultura como os xenes na bioloxía. Por que é importante? Cambiou a forma de entender a evolución. Inflúe na bioloxía, psicoloxía, filosofía e cultura popular. É accesible para lectores non científicos, pero fai pensar moito. Resumo nunha frase: non somos nós quen controlamos os xenes, senón que os xenes nos usan para sobrevivir.